currar y la semana para luego, ¿no? Una compañera sí, de Ángela. Sí, sí. Ángela. Y después me también. O primeiro que vou facer é tomarme unha temporada de descanso e poder aproveitar sobre todo para poder estar ca familia que non atendimos o suficientemente ben esta temporada, non? Por lo tanto, agora aproveitar que coincide co verán pues, para estar un pouco máis pola casa e a volta do verán pues, intentar incorporarse a unha vida laboral. Eu non teño así moi boa memoria, pero bueno, si ese día sí que o lembro, para mí foi un día importante e ademais teño bo recordo, non, daqueles comezos hai 8 anos. Cambioume moito a vida, sobre todo personal, familiar e políticamente tamén cambiaron moito as cousas, non, tanto aquí neste concello como en xeral na política galega, non? Entón, habrá que 8 anos, aínda que poidan parecer poucos, pois en política hoxe son unha eternidade, non? O meu máis gratificante para min, desde logo, é a posibilidad de coñecer a moitísima xente, non? Entonces, bueno, o que che permite coñecer a moita xente que está nas asociacións de veciños, de comerciantes, a veciños, a xente do mundo da cultura, do mundo empresarial, e a verdade é que te atopas con xente que paga a pena coñecer, non? E recuperas tamén un pouco a ilusión, sin lugar a dúbidas, o accidente de Angrois, non? Ese día é difícil esquecelo, non? Porque bueno, viña con Elvira Cienfuegos, camiño do hostal para os actos institucionais e xa non chegamos a entrar, non? Íbamos escoitando pola radio que houbera un accidente, todavía non se sabía se había cifras mortais ni nada, e fomos xa directamente para Angrois e o vivimos ali a pé de vía e tanto o propio día como os días seguintes no Cerse e tal, pois a verdad que foron humanamente moi moi duros. Eu creo que aí a corporación sí que, como non podía ser de outro xeito, sí que tivo unha altura de miras e traballamos todos e todas, aí codo con codo e facendo pues, o mellor que se puido, non? Sí, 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 sí. E de outros grupos? Tamén. Quen? No, mira, no, eu non tenía ningún problema en decirlo, pero igual é un problema para eles. No, pero teño que decir que en xeral, eu creo que houve moi boa xente aquí. Mal. Sempre hai xente ca que tes máis afinidade, xente ca que tes menos, pero bueno, a min teme pasado estes anos, moitas veces subíamos pues, os da oposición xuntos pues, a debates, moitos pues, tamén a propia tele, o correo, a radios, a outras cousas, e moitas veces que había xente que nos vía pola rúa, a todos xuntos decía, joder, como engañades, non? O sea, estades todo o día dándovos, pero que vos levades ben, decías, bueno. Mira, eu creo que hai que separar as cousas, non? Que ti podes ter unha confrontación dialéctica e non ideolóxica, e iso é normal e forma parte da democracia, que non todos pensamos igual, pero podes ter unha relación cordial e non humano e non personal, pois incluso unha boa relación, non? Eu hai aquí xente ca que discrepo radicalmente no plano ideolóxico político, pero que é xente pois, que ten unha calidade humana pois que eu creo que está fora de calquera dúbida. Eu non. E espero que ninguén considerara, creo que non, vamos, pero bueno, eu creo que procurei sempre ter máis un talante. Podes ter adversarios, no político, pero creo que enemigos non. Con certa incertidume, a verdade, non? Porque eu creo que Santiago que sí que merece certa estabilidade institucional. É certo que o goberno de Compostela Aberta conseguiu que despois de 4 anos que foran moi abruptos, pois, algunhas cousas se normalizaran, pero houve outros ámbitos nos que non, e eu creo que, bueno, que a capital de Galiza o que necesita un goberno cun horizonte a medio longo prazo e unha boa oposición, non? E eu estou convencido de que hai que valorizar as dúas cousas, non? Que é moi importante a acción de goberno, pero eu creo que estes 8 anos tamén demostraron que non é absoluto indiferente o tipo de oposición que haxa no concello. A mellor oposición, mellor goberno. E a peor oposición, peor goberno.